xa se reportaron. Non ten sentido. Claro, no, pero, por exemplo, porque todos os plenos dubidamos. Por exemplo, nos solicitamos e facemos o rogo de que se limpe, por exemplo, a Ponte de Veiga. No pleno pasado, vostedes dixeron que sí, que xa estaba limpa. A min, bueno, eu vino, pero os veciños dixeronme que non estaba limpa. Entón, como xestionamos isto? Claro, eu o rogo xo fixen, pero se non está solucionado, como xestionamos? Volvémolo facer? Sí, supostamente. No, pregunto, isto estou preguntando, Diego, porque, claro, é repetido é a matraca, pero... Sí, pero é o regulamento, non? Os que non estén reportados ou cumplidos que se poden repetir. Pode ser repetido. No, a respostada, vamos a ver, as respostadas que xa está arranxado o problema, non. O rogo pode facer. Claro, por eso digo, se o repito, como facemos? Bueno, pois o da Ponte de Veiga, pois que se limpe, se faga un mantemento periódico, pois para que non se deteriore. A Ponte de Toscaña tamén se solicitou o mantemento e o arranxo, dixeron vostedes que era da Deputación, que agora iban a asumir a estrada ou así, bueno, que non foi moi claro, pero mentras tanto, claro, Ponte de Toscaña. Exacto, séguese deteriorando. Sí, Pachi, por favor, perdonen. Sí, Sofía. No Parque Infantil de Alameda non vin que se tomara ninguna medida de seguridade co escalón que levamos solicitado tantos plenos, porque a verdade é que é unha parte moi perigosa que claro, canto antes se arranxe, menos perigo corren os nenos que están ali. Preguntamos se estaban funcionando as cámaras, dixeron que non, van a funcionar algún día, vanse retirar, porque tiñan unha función, pero non sabemos cal vai a ser. Con respecto ao conservatorio, segue todo igual que estaba. 2 anos vindo a pleno e todavía a fachada pois segue sen arranxar e, bueno, e é moi perigosa, obviamente, e as fiestras, porque rotas, pois, non sei se eso non se pode arranxar dunha forma urxente. Ben, a rotonda do final da rúa Benchosei, os colectores seguen obstaculizando a visión hacia a rúa Ourense. Dixeron que os iban a retirar, pero todavía siguen ali. A iluminación, o proxecto da Nacional 541 seguimos sen saber nada, e esa rúa na situación nas que está e os peóns por ela, pois sigue sendo moi perigosa, claro. Vostedes din que sí, que teñen un proxecto que yo mandaron a Fomento, pero seguimos sin sabelo. Con respecto ao Bo Día Familia, nestos momentos estáse prestando servicio de determinada maneira, pero segue en precario. Non sei se xa teñen vostedes unha proposta para actualizada, vamos. En Penacobertoira, non sei se iniciaron un expediente para aclarar o tema da titularidade. A Casa da Xuventude, sabemos se xa temos o edificio da Xunta ou, bueno, nestos momentos xa non sabemos para o que vai ser, porque era a estación de autobuses, pero non sei se teñen vostedes claro que a van a levar para outro sitio. Os camiños da Veracruz seguen sen arranxar, chegou o inverno e seguirán enlamados. Non sei se xa cambiaron o horario do punto limpo, se yo pasaron a Deputación ou a limpeza do lixo, a recollida do lixo e a limpeza é moi mellorable. Ben, na rúa Curros Enríquez, a carga e descarga, os comerciantes, os veciños queixanse que é un pouco así como caótica, que non se respetan os horarios. Teñen algunha información da residencia ao tempo libre, da escalinata, todo, do mantemento, da imaxen que está dando? Non sei se xa... Con respecto ao cruceiro do Torrón, segue no mesmo sitio e cada vez o tempo empeora e está máis. Dixeron que o iban a trasladar xa tiñan os permisos para trasladalo ao cemiterio, pero non
non é así, por eso pregunto se hai algún problema engadido, se pasou algo ou todavía están en proceso. Ben, agora gustaríame saber que teñen pensado facer ou como fixeron, porque na avenida 25 de Xullo, onde hai tantas queixas de seguridade con respecto aos pasos de peóns e todo o tema da velocidade e demais, estúvose asfaltando a semana pasada, non? Houbo varios tramos longos, varios parches. Claro, unha rúa na que levamos pedindo, cando estaba pintada e antes de asfaltar, que era perigosa, que había que facer un estudo e que había que poñer medios para aumentar a seguridade, levamos unha semana sin pasos de peóns, sin nada que indique nada, está chovendo, visibilidade ninguna, e entón, bueno, eu penso que deberían vostedes exixirlle aos responsables que oye, está moi ben asfaltar, pero deixar sin pasos de peóns por onde cruza a xente. E, por último, gustaríame saber por que non nos dan acceso ao informe do responsable do contrato das luces de Nadal, porque fai un ano que o solicitamos, hoxe inauguran o alumeado, e, bueno, penso que, non sei o que pode decir ese informe para que non nos den acceso. No, Diego, non me miras nin faga así, porque o informe creo que é bastante curtiño, pero acceso non se nos dá, ou porque non nos sei. Unha cuestión de orden. Sí, perdón. Nada máis, moitas grazas. Xa se lle contesta. Moitas grazas. Gracias. Manolo, por unha cuestión de orde nada máis que non ten que ver, non é rogo nin pregunta, é que me decatei de que na orde do día non ven a dación de conta dos decretos da alcaldía como punto de orde do día. Están subidos, sí. Ben, pois logo escapose a min, sí que está. Déixeme comprobar. A ver. No. En este non. No, na notificación de acceso pleno non ven. Non ven, No, teño aquí. Non teño. Na orde do día, pois foi... Na orde do día non figura, entonces entendo, é igual, que se aproban todos nos seguintes, xa está, pero bueno, aprobar, darse conta, vamos, non é unha aprobación, pero é unha dación de conta. Como estaban subidos? No, é que están pasados, pero non vir na orde do día é como non se dera conta, como se non se dera conta, entendedes? Xa digo, é unha cuestión de forma, non é outra cousa. Claro, ali sí, pero que a orde do día en sí non aparece, non figura como punto, entonces entendo que é como se non se tivera dado conta. Por que tú caltes? Vale, entonces, Caltes? Coño, a convocatoria, a notificación de convocatoria. A notificación é a mesma camiño. Claro. Sí, Ricardo, perdón. Sí, Ricardo. Ben, fixemos as preguntas na comisión, entendo que non está o alcalde, podestes velas, non? Sí. Isto xa levamos preguntando 3 veces. Solicitouse ou non se solicitou a subvención da Xunta para a adquisición dun vehículo eléctrico para a policía local? Digo porque había certa... Sí. No, o Concello solicitou un vehículo eléctrico por medio dunha subvención tramitada polo Servicio de Contratación do Concello, o Fondo de Compensación Ambiental da Xunta de Galicia, que foi denegada. Por este motivo non se solicitaron os máis vehículos, xa que se estaba solicitado nesa subvención e non se consideraba oportuno solicitar máis vehículos deste tipo ata que estea ben testado o seu rendemento e a operatividade, porque, dentro do punto de vista técnico, os vehículos eléctricos teñen unha limitación de autonomía que o desaconsellan para servicios básicos que teñen que ter unha operatividade absoluta, como é o caso da policía, e aconsellan que, ainda que teñen que aumentar a autonomía para poder ser empregados neste tipo de servicios. Ben, o sea, para que eu me entere, pedistes un eléctrico e non vos lo diron. Entón xa non pedistes o seguinte. No, pedimos un eléctrico, non nos lo diron, pero non era para o corpo de... Non era para a policía local, despois saliron as subvencións para a policía local e non o pedistes, non o considerastes oportuno. Ben. Preguntamos tamén por deficiencias na execución das obras da pista de tenis. Falaste xa coa empresa, fixestes algunha xestión? Xa se puxo aí tempo en coñecemento da empresa, esta manifestou que está a estudiar as posibles deficiencias que podan existir. Ben, entón, por que nos decreto lle pagastes? Por que lle pagastes? Porque non temos constancia de que exista realmente ninguna deficiencia. Como non tedes constancia? Si me dixo aquí a conselleira. Sí, pero vamos a ver, están esperando que chova porque o problema era de encharcamento. E hasta ahora, sempre que se foi ali, non se estaba detectando encharcamento e se está mirando a ver cal é o problema.
había tanta prisa por pagalo antes de comprobalo cando nos están dicindo que sí. Están dicindo os usuarios. Mira, aprobouse fai 2 plenos xa o proxecto de mellora na carretera de Ribadavia para solicitar á Xunta a cesión dese vial. Fíxose xa ese proxecto, podemos velo, ou cando está previsto que se remate? O proxecto, dada a complexidade e tempo necesario para a súa redacción, será redactado polo arquitecto municipal a principios de ano, unha vez remate a xustificación, certificación e control das obras correspondentes ao ano 2021. Determinadas partes xa están redactadas e ben é necesario redactar o proxecto de augas fecais, pluviais e abastecemento coas respectivas conexións ás vivendas. Datos que deben ser suministrados por vía aupa para poder plasmalo no proxecto. En canto ás vias rúas, que deben salvar os fortes desniveis originados nos tramos onde a estrada de Ribadavia transcorre entre muros de máis de 7 metros de altura, serán deseñadas de modo colgante cunha estrutura de apoios metálicos que permitan dun xeito seguro salvar dito desnivel. O seu remate estará previsto no primeiro trimestre de 2022. No primeiro trimestre. Efectivamente. Vale. O do proxecto. Sí. Bien. Dixémos que había unha frecha que inducía erro na calle Carlos Sotelo. Vexo que está igual, que non se fixo nada. Comprobástelo? Sí, solicitamos unha serie de modificacións de sinalización viaria nesta estrada, esta e outras, e vai vir persoal da Axencia Galega de Infraestructura nestes días para realizar o informe oportuno. Perfecto. En varios barrios do Pobo hai queixas de colonias de gatos. Tendes previsto algunha actuación? Por exemplo, recollida e esterilización dos animais, ou se hai algún convenio coa Diputación por esta cuestión? Solicitamos o convenio da Diputación de Ourense e a resposta foron que non recollen gatos, e por outra beira estamos agora mesmo traballando con diferentes alternativas para poder atallar este problema e agardamos que a curto prazo quede finiquitado. Vale. Tendes previsto realizar a limpeza das rúas do Pobo antes de que chova? Que hai moitas queixas de veciños. Ben, hai que dicir que xa se están limpando todos os días as rúas polos barrendeiros e que tamén se baldea por parte do Grupo Municipal de Emerxencias. Ben. Para o barrio de Flores hai algunha actuación prevista? Sí, neste momento xa se están a realizar obras na Rúa Mirto, na travesía da Rúa Mirto e no espazo da Fonte de Flores. As obras consisten en meter novas as redes de saneamento pluviais e darlle saída á altura da Fonte de Flores, onde se xuntaban as dúas e ian todas ao saneamento. Con esta actuación levaránse as pluviais limpas ao Carrás. Tamén se picará o cemento das mermas, reemplazaráse por pedra e adoquín e melloraráse a iluminación desta parte do barrio. De acordo. Ben, ora, á vista dos decretos, temos algunha pregunta máis que obviamente non tendes poder deixar para o seguinte pleno, pero agradecería, porque penso que son temas que se poden contestar hoxe. Está próximo a vencer o contrato de concesión con Viacua. Como está o tema? Están redactados os pregos? Sabemos algo deso? Vais a sacar? Sí, ben. Situación do centro de saúde. Sei que non está o alcalde, fíxose algo máis, fíxose algunha proposta á Xunta de Galicia, viñeron os técnicos que nos dixeran fai mes e pico que iban mirar as propostas que estaban feitas. Hai algo? Estaremos. Ben. Nas zonas onde o Concello efectuou un novo asfaltado, revisaronse antes as acometidas, as pluviais, as redes de sumidoiros? Tamén contestaredes. Bien. Mira, a este pleno, no recoñecemento extrajudicial de créditos, veu a factura dun arranxo, das cubertas das máquinas barredoras. Non se volveron ver esas máquinas. Poderon dar unha explicación de por que non siguen traballando esas máquinas? Tamén. Tamén vemos nos decretos como está o tema do obradoiro de emprego. Vemos que quedou deserta o nombramento de director do obradoiro e queríamos saber se xa tendes algo en mente ou cando vai poder comenzar o obradoiro. Tamén vimos a iniciación da contratación de obras para o auditorio por un importe de 45.000 euros. Podedes nos decir que é o que se vai facer no auditorio, se se van reparar esas deficiencias que vamos falando moitas veces? Ben. Tamén nos decretos veñen a concesión das axudas COVID a autónomos e pequenas empresas. E vemos que se concederon moi pouquiñas, entre 25 e 30. Non sei se gustaríanos que nos explicardes se isto é o que tiñades previsto cando aprobastes as bases, porque xa vos dixemos que con eso iban quedar fora
cantidad de xente que habían accedido á primeira línea, e se estades satisfeitos, digo, porque había un presuposto que non se chegou a cubrir, me parece que non sei, que un 20, un 30%. E por último, en canto a preguntas, vimos que se xubilara a funcionaria que estaba encargada da biblioteca. Xa tende solución para este tema? Como se vai prestar o servicio de biblioteca? Ben, en canto a robos, dinos os veciños de Porto de Eguas que é necesario que se revisen as farolas de alumbrado, xa que, polo visto, estuveron repoñéndoas, repuxéronas, pero en algúns sitios siguen sin funcionar. Convinte que se fixera unha nova revisión. Nas rúas Aquilino Sánchez con San Cibrao, o sea, coa carretera de Señorín, existe un stop que para os coches que circulan pola rúa Aquilino Sánchez. Gustaríanos que se estudiara a posibilidad de poñer ese stop pos que veñen de Señorín, que quizá fora máis seguro, non? Creo que a cuestión compría estudiala para ver cal é a mellor opción, non? E despois, dos veciños da calle Brasil, polo visto, hai un cono no medio da calzada que leva varias semanas señalizando algo, que se arranxe xa aquilo e que se poida retirar o cono. E tamén na intersección desta mesma rúa coa rúa Julio Rodríguez Soto ver a posibilidade de colocar ali un espello, porque a visibilidade é moi mala para acceder á calle Julio Rodríguez Soto desde a rúa Brasil. Nada máis. Gracias. Bueno, gracias a todos. Damos logo por finalizado o pleno.